Antes de vir ás clases de baile, decidirme a vir, tiña claro que tiña moito medo e moita vergoña a bailar diante da xente. O sentido do ridículo é unha cousa que me pode, que non son capaz de evitar. Compárome moito con outras mozas, incluso da miña clase ou no meu entorno, e agora pois non estou disconforme co meu corpo, pero sí que teño esa preocupación por pois estar sempre o mellor que poda, perfecta. Non nos vamos a mover como se moven as chavalitas novas, non son ao noso ritmo. Eu fun nai fai 2 anos e ainda estou nesa etapa de reconstrucción e de búsqueda da miña identidade, de procurar volver a ter esa autoestima e claro, non estou aínda aí 100% comigo mesma e non quero mostrar cousas que non estou a gusto. Teño medo de expoñerme, teño medo de sair da miña zona de confort. Esas cousas si me dan medo. Se nos apuntamos é para gañar, eu non vou por outra cousa, Que o dedes todo, en cada entrenamiento, en cada ensaio, en cada clase, quero que dedes todo, porque imos gañar. Estades claras? Seguras? Imos todas? Eu non digo nada. Imos gañar. Vamos! Sí?